39 concellos, 8 distritos forestais e case 4.500 quilómetros cadrados de terreo estarán vixiados durante este verán por efectivos das Forzas Armadas. O vindeiro 15 de agosto comeza a Operación Centinela Gallego para a prevención dos lumes forestais. Una, el compromiso con la Xunta de Galicia en la lucha contra el fuego, en cuanto a la cesión de medios y en cuanto al apoyo, digamos, técnico y logístico necesario en la medida, pues, bueno, de la oferta de esos medios y la demanda por parte de la Xunta. El segundo punto, lo que decía al principio, la necesaria cooperación entre las administraciones. Yo creo que esto es un problema de todos, que nos afecta a todos y, por lo tanto, pues, la mejor respuesta es la que seamos capaces de dar conjuntamente. Ata o 30 de setembro despregaranse nos montes galegos un total de 30 patrullas e medios aéreos non tripulados de vixilancia. Faise no marco dun convenio asinado entre o Ministerio de Defensa e a Xunta de Galicia, que se mantén dende o ano 2007. Todos os esforzos son poucos, non, para loitar contra o lume. Eu pido, pois, dende aquí, apelo a esa concienciación, a esa precaución, a chamar ao 085 no momento en que se vexa, pois, o menor conato de incendio e apelo ao noso corazón, que Galicia é verde e desexamos todos que sexa verde, non? Actualmente o nivel de esforzo é medio. No caso de acadar o máximo poderían despregarse ata 75 patrullas. Os militares tamén se encargarán de facilitar información aos servizos de extinción e de notificar a forzas e corpos de seguridade sobre persoas que puideran estar implicadas nos lumes intencionados. Y esta es una magnífica oportunidad para que nos vean y para que entiendan que las Fuerzas Armadas son una magnífica herramienta a las órdenes del Gobierno para aquellas necesidades que tenemos todos. Toda nuestra gente es voluntaria y nos gusta además que sean paisanos de la parroquia o de la aldea donde se despliega, porque conocen el entorno, conocen a sus vecinos, se conocen las sendas, saben dónde pueden pasar las cosas y eso mejora nuestra capacidad de intervención. Ademais dos medios incluídos nesta operación Centinela Gallego, a Xunta despregou máis de 7.000 efectivos para a prevención dos lumes forestais, apoiados por unha trintena de medios aéreos autonómicos e estatais e preto de 380 motobombas da Xunta e dos concellos.